Pontevedra! Saímos á rúa co noso concurso Verdor Cinguido para poñer a prova os vosos coñecementos sobre RDG. As empresas que queran formar parte do accionariado de RDG teñen que cumprir dous requisitos: ter o seu domicilio fiscal en Galicia e que a maior parte dos seus ingresos non proceda nin da enerxía nin da minería. Verdadeiro ou falso? Falso. Incorrecto. Verdadeiro. Correcto, moi ben. Verdadero. Correcto. Verdadeiro. Correcto. Verdadeiro. Correcto.